O Partido Popular de Pontevedra reclama a Ence que recupere o seu plan social. De la misma manera que el Partido Popular de Pontevedra tiene la capacidad de felicitar en su momento por el plan social de Ence, nos sentimos legitimados para poder criticar a la empresa en este aspecto y en esta suspensión. O plan social era un programa acordado coa Xunta de Galicia polo que a pasteira repartía axudas anuais por valor de 3 millóns de euros a diferentes entidades e asociacións de Pontevedra, Marín e Poio. Comezou no 2016 e tan só houbo tres convocatorias. Desde el año 2019 y tras que se hayan adjudicado de forma más o menos correcta este plan social, dicho plan social no ha vuelto a convocarse, dejando en situación muy comprometida a muchas asociaciones, a muchas federaciones, a muchos clubs de base. Domínguez apuntou tamén que a suspensión foi unilateral por parte de Ence, unha decisión que asegurou hoxe en día non ten xustificación. Que la pandemia, aunque puede tener coletazos, ha pasado. Creo que no hay un horizonte temporal en este momento para el cierre de Ence, puede ser un mes, pero pueden ser muchos años. Creo que la empresa tiene que dar un paso adelante y retomar unas ayudas que han sido muy beneficiosas y que cortó de una forma unilateral. O líder popular quixo matizar que estas críticas van dirixidas á empresa e que non afectan o apoio da súa formación aos traballadores da factoría de Lourizán. Con respecto a esta segunda convocatoria.